A verdade é que periódicamente nos servicios de urxencias vense saturando. En Santiago pois sufriu un aumento ultimamente a implantación do Manchester, que é a protocolización dos pacientes en función da patoloxía que ten para darlle máis prioridade. Pois, bueno, de alguna maneira mellorou. Certo é que o tema dos contratos laborais e a precarización dos contratos laborais segue estando moi deficitaria, sobre todo porque móvese o persoal puntualmente de unidades para reforzar ás veces un urxencias, puntualmente por contratos de días para urxencias, tanto en persoal médico como no resto de persoal. Isto en persoal médico, que pois está constatado que poderían estabilizar moitísima máis plantilla, pois non o fan contratos precarios de cargos, de puntualmente, e ofrecen, pois digamos, xornada extraordinaria que ven sendo horas extras ao persoal de plantilla cando podían estabilizar pois máis persoal, o que melloraría a asistencia ao usuario con a maior calidade, non? Quero dicir, houve xe unha ampliación de urxencia que mellorou, digamos, de alguna maneira a saturación que sufría, pero puntual, a implantación do Manchester pois tamén mellorou, digamos, un pouco isto, no, o informe pois efectivamente dos anos anteriores, pero no que concluindo, en canto a condicións laborais dos traballadores, pois seguimos empeorando cada ano máis. Sí, a verdade é que moito tempo agardando e sobre todo as condicións que se agardan ás veces, non? Que son en pasillos e cando se saturan moito urxencias. Volvo a repetir, quero dicir, isto que a implantación do Manchester en Santiago que leva 2 3 meses, pois demorou un pouco porque se prioriza en función das patoloxías e da urxencia, non? Sí, digamos que ese sistema que existe en Santiago, en Lugo e no Barbanza, non está en todos os hospitais, pero sí que mellorou un pouco a espera dado que prioriza. Sigue sendo, ás veces, en función bueno, do volumen de pacientes longa, pero mellorou moito, digamos, como se viña facendo con antelación. Agora, sí, hai que seguir mellorando, quero dicir, aquí en Santiago unha ampliación tamén grande da zona de urxencias, e, bueno, iso mellorou bastante as condicións do hospital, sí. Grazas a vos, un saúdo. Hasta logo.